Non teño palabras para describir este polvo. Ola, eu son Cris Balboa e estiven estas últimas 2 semanas de residencia paraíso no vello cárcere de Lugo, cun proxecto que se chama Sinte, no que indago entre un novo formato que se amolde un pouco as miñas derivas creativas entre o textual e o musical, e no que intento conseguir unha comunicación máis directa co espectador e leválos a unha viaxe dende, sobre todo, a materialidade do son e da palabra, e no que inmiscuo tamén ese corpo que quero como que sexa unha fusión, un estado que eu consigo entre o son e o estar presente na escena, usar o corpo, a danza, o movimento e deixarme levar por eso que vou creando a nivel sonoro. Teño palabras para describir este polvo. É como pintar los peitos. O tema da música, sempre é algo que tive moi presente. A partir dos 30 anos fíxeme moi aficionada á música electrónica e comecei a ir a festas, a raves, nestes espacios de baile colectivo e de música moi basada no beat, no enerxético, nos ritmos ancestrais, que a min me levaba a un estado de consciencia ou de conexión coa xente moi profundo. E eu quería levar un pouco esa sensación á miña práctica artística. Non é que soubera perfectamente o que tiña que facer para conseguilo, non? Empecé a facer temas no GarageBand, nunca pensei en facer un live ou tocar un instrumento, porque como non teño conhecimentos musicais, pois non era algo que estaba premeditado, pero cando descubrín o mundo dos sintetizadores e vin que era asequible, pois secuenciar, facer cousas máis intuitivas, aínda que non soubera tocar, pois abríseme esta linterniña, que xa probei tamén con Tecnocracia, un traballo anterior no que facemos unha danza colectiva coa música electrónica como fío conductor. Por que seguín indagando no tema musical cara o tema das cancións? Porque o texto na miña trayectoria como o fío, ou a pedra angular dos meus traballos, tanto máis teatrais como máis performativos. E cando a música entra en xogo cos meus textos, coa miña intimidade, sucedía algo que a min me chegaba como intérprete moito máis adentro que o que eu tiña feito de facer monólogos ou outras dramaturxas moito máis baseadas na acción textual. E o que fago en Sinte é xogar co son e coa palabra. Entón, foi como unha función perfecta na que podía tamén involucrar o corpo, dende a sensación, máis que dende a danza puramente dita, e foi como un camiño lóxico ata encontrar este formato que disfruto moitísimo máis. Sempre hai roña nova que se adire á porta do microondas e a merda da tostadora que se queima e cheira. E os pelos no sumidoiro, que vas facer con eles? Deixaralos ir polo sumidoiro ata que se chatasquen as tuberías. A residencia estivo xenial. A parte da chuvia que non parou de chover en todas estas 2 semanas en Lugo. Sentime moi acollida no espacio, a xente que traballa aquí moi amable, sempre que necesitei algo axudaronme perfectamente con todo. Eu traballei nunha celda que está aquel lado e, as anécdotas máis guais serán as excursións, que sempre estaban abrindo como a ventaniña e vendo, cuchicheando a ver o que estaba facendo. Algúns rapaces viron incluso cousas. La birra, el vino, la sangre de vuestro... Foi unha residencia tranquila onde eu xa tiña moi claro que quería traballar un par de temas e un par de textos sobre o que xa levaba traballado dende que comecei con isto en febreiro, que tiven unha mostra en De Corpos Presentes, un ciclo que fai Isabela Mendoza na Coruña. Enfermas de ansiedad. Aí encontrei ese formato, encontrei esa canle de comunicación e encontrei tamén
pois un lugar onde expresar os sentimentos máis decadentes que levo conmigo, non? E buscar nesa decadencia algo bonito, transformado polo musical e pola enerxía que xeneran os propios textos, pero que ten un fondo bastante dramático, triste, quizáis, pero tamén hai unha vontade de beleza, unha vontade artística, unha vontade de conectar musicalmente coa xente. E cando penso a la morte, venme un cante hondo, moi hondo, e dígome: Cristina, co que ti valías moito, nena. E pasouse a vida fumando petas. Agora estou in love con este formato e non quero desapegarme del durante moito tempo. Espero. ¿Qué vais a hacer ahora? Sabeando por la vida, si no se espera.